Continuamos neste Vigo a debate falando sobre o 25N. Hai que tratar o tema da polémica dos últimos días, esa Lei de Garantía Integral de la Libertad Sexual que se aprobou o pasado mes de outubro, que é conocida popularmente como a Lei de Solo es sí es sí, que, por exemplo, equipara o delito de abuso sexual co da agresión sexual, ahora quedan unificados, e que a partir de aí iniciouse, pois, semanas despois, un problema de rebaixa de condenas de algúns condenados por violencia machista. Xa sabes toda que se armou, que parece que o suflé pouco xa baixou agora, coas últimas tamén declaracións por parte da Fiscalía. Bueno, xa que temos aquí unha abogada, Alma, vais a exercer aquí un pouco a primeira, que nos vas a falar, bueno, un pouco desta lei e desta rebaixa das condenas que tanta polémica creou. Sí, efectivamente. En primeiro lugar, gustaríame por o acento no avance que supón esta lei no movimento feminista e sobre todo na xustiza, porque parece que se está esquecendo un pouco o que realmente importa da aprobación desta lei con toda a polémica que se está xerando que agora comentamos. Entón, como puntos clave desta reforma que se conseguiu aprobar, gustaríame falar en primer lugar de que se pon o consentimento no centro a la hora de calificar unha conducta como delictiva ou non. O consentimento, enténdase ben, non o consentimento porque agora se escuta moita xente dicindo vou ter que levar un contrato cando quero ir con unha chavala, non é iso, consentimento se entende non solamente si, é dicir, a forma de chamar a lei é unha metáfora, como quen di, pero penso que todo o mundo sabe o que é o consentimento, e que é amosar a actitude de consentir ou non consentir. Entón, creo que iso é evidente que todo o mundo coñece. Por outro lado, non é que se equipare o abuso a agresión, sino que se unifica nun mismo tipo del Código Penal, é dicir, que toda a conducta que supoña violencia sobre a muller, violencia ou abuso ou calquer tipo de actitude sexista é considerada agresión. Que ocorre? Que ao considerarse todo agresión, pois antes a agresión tiña unha pena mínima de 5 a 8 anos, non, perdón, de 6 a 12 anos. Agora, como englobamos tamén as conductas que antes eran abuso, hai que rebaixar a condena mínima para englobar todas esas conductas. Entón, agora se ha baixado de 4 a 12 anos. Eso non quere dicir que estemos rebaixando a condena, sino que estamos englobando nun artículo ou nun mismo tipo penal moitas máis conductas. Entón, evidentemente, teñe que haber unha condena máis pequena para as actitudes que antes constituían abuso e non agresión. Iso é o que está xerando tanta polémica porque existe un precepto no Código Penal que establece que se hai un cambio normativo que é máis favorable ao reo ou a persoa condenada por un delito penal, ten que aplicárselle esa lei, non? Entón, iso é o que se está utilizando para conseguir rebaixar as condenas. Realmente é lícito, é dicir, se eu son abogada defensora dunha persoa condenada, teño que pedir esta rebaixa para facer ben o meu traballo, é dicir, é unha faena que isto este pasando, pero realmente calquer abogado para facer ben o seu traballo ten que pedir esa rebaixa porque de repente a lei o están parando para pedilo. Entón, ese é o problema que está vindo. Que pasa? Que non debe facerse de forma automática. Os abogados fan ben en pedilo, pero os xueces teñen que valorar o caso, e valorar frente a que tipo de conducta estamos e se realmente ten que rebaixarse a condena e optar por a mínima. Que ocurre? Por un exemplo, se a mí condenárome a 6 anos porque antes era pena mínima de agresión e agora a pena mínima de agresión son 4, eu digo, eu quero a pena mínima tamén, porque a mí condenástesme por a pena mínima e a pena mínima agora son 4, non? Entonces, eso é o fundamento da petición dos abogados defensores. Non sei se me estou explicando ben o trato. Entón, o que teñen que facer os xuíces é valorar a conducta e o caso, e non se pode facer isto automáticamente. Isto hubiérase salvado, bueno, pois hubiese estado ben con unha especie de disposición transitoria ou con algún tipo de anexo á lei que alertase de que isto non pode pasar e de que teñen que controlar isto. A Fiscalía Xeral do Estado ha saído dicindo que isto efectivamente non pode facerse de forma automática
e que se a conducta, a pena a la que ti fuches condenado con anterioridade está contemplada agora para ese delito, é dicir, agora a pena de 6 anos, se ti a tiveras antes, tamén está contemplada entre a horquilla de 4 e 12 que é agora. Entón, se pode manter e non teñes por que rebaixar, non? Entón, ese é o kit da cuestión, de que se está contemplada, non teñes por que rebaixala, non é que agora esa pena non este contemplada, si está contemplada, o que pasa é que non é a mínima, pero si está contemplada. O sea, que a pelota está nos xuíces, podemos dicir. Bueno, sí, podría dicir que está nos xuíces porque eles teñen a potestade de interpretar a lei e de entender que non procede a rebaixa, pero se les ha puesto moi difícil con este tema, porque efectivamente hai un artículo no Código Penal que dice que hai que aplicar a lei máis favorable ao reo. Entonces o teñen difícil tamén, é certo, e temos que recoñecelo, que se lle ha posto difícil o tema, porque eles tamén son aplicadores da lei, eles tamén teñen unhas reglas do xogo que teñen que cumplir, non? Sí. Bueno. Entón é difícil. Sí, Rosa. A mí o que nos chamou sempre a atención, e penso que o resto das mulleres feministas, sobre todo, cando estamos en esos temas, non? É que temos mulleres que levan 3 anos para que saia un xuicio, pero é demoledor. É dicir, pasan polo xulgado de violencia, que ese xulgado de violencia sería o primeiro no que nós confiamos que dé unha orden de afastamento, cando hai uns partes de lesións tremendos e terribles, e non se está facendo, e logo pasan ao penal, porque claro, o xulgado de violencia está con causas menores, non? Logo pasa ao penal. Temos mulleres que levan 3 anos para unha sentencia. E agora os xuíces e xuízas, en un mes, hacen maravillas, recortando penas. Hacen maravillas. Entonces, nós estamos, de verdad, un pouco sorprendidas polo malo que está pasando, porque pensábamos que isto non se podía dar, que polo menos os xuíces e xuízas estarían valorando, como está facendo, por exemplo, se leu unha noticia de que na Rioja os xuíces están mirando caso por caso e non están rebaixando ni un día. Entonces, que estes xuíces e xuízas correran tanto para rebaixar as penas a estos delincuentes e que teñan as mulleres 3 anos con un proceso todas cheas de magulladuras, con uns informes incluso favorables, que moitas veces son moi desfavorables, pero en estes casos, que son 8 que temos, son bastante favorables os informes, e que chegue, e ainda unha perdeu o xuízo a semana pasada, estaba que non podía creerlo nin ela nin nós, pero quero decir que 3 anos esperando que vai a pasar contigo cos túas fillas, e fillos, e de repente te encontras que para baixar as penas aos delincuentes hai personal, porque dicen que non hai personal, que non hai ferramentas, que non hai non sei que ahora por local non se poden queixar, por favor. Entonces, que está pasando na xudicatura? Que está pasando? O que di Alma, eu só conocí unha muller en Vigo, e coñezo, que se negou sempre a defender os maltratadores. Dixo que por aí non pasaba, cando chegaba a muller e lle contaba o caso e decía, no, eu por aquí non paso, e nunca defendeu a ningún maltratador. Pero o traballo das persoas é o traballo das persoas. O sea, chega un home ou unha muller e ti traballas, non? Os abogados e abogadas traballan. Pero o que está pasando ten que poñernos en alerta e pensar moito por que esta presa para rebaixar as penas aos delincuentes. Por que? Como van a estar esas mulleres con doble vitimización, que está salindo de novo o seu caso, como do Banada, por exemplo, e outros moitos? Como a xudicatura pode permitirse que esas mulleres teñan que vivir outra vez todo ese calvario que viviron en ese momento, que pasaron polos xulgados? A verdade é que sí que chama atención a rapidez na actuación. Alucinante, foi alucinante. Eu non daba crédito cando empecé a ver, xa van 5, xa van 10, xa van 15, digo, santo cielo, pero que está pasando aquí? Sí, porque é un ataque total. O que diste da muller esperando 3 anos por un suizo,
non me sorprende, pero non me sorprende no ámbito de violencia de xénero, nin calquera outro ámbito civil, porque vemos todos os días. Eu teño demandas que presentei hai 2 anos e que todavía non están nin turnadas a un xulgado. Eso non me sorprende, pero sí me sorprende a rapidez. Pero o tema das mulleres esperando 3 anos por un suízo, pois é lamentablemente así, igual que o é para outros ámbitos tamén importantes, non? Eso sí que é un problema da xustiza española. Puri Águeda, como vedes este asunto? Vos, bueno, sabedes que estou representando a Feminismo Unitario. Feminismo Unitario somos como 13 organizacións, 90, 80 mulleres de aspecto, e este tema non o debatimos. Eu teño a miña opinión propia. Bueno, pero podes dicir que ti ves tamén como Puri. Sí, claro. Pero, bueno, como para non molestar o meu colectivo, podo decir, non son, tampouco son xurista e tal. A min, solo si é sí, me convence. E creo que represento a todo o colectivo dicindo que o que decía antes Alma. Que era unha lei necesaria. Todos, sí, todo o mundo sabemos o que é sí, o que é non. E antes as mulleres para nun xuzgado por violación tiñas que contar canto te resisteche. Entón, sí, enfrentarte a que non te crean, además, claro, que soy moi... E entón, solo si é sí, creo que con isto unifico o criterio de todas as mulleres as que represento. Do resto xa non podo. Bueno, deixamos ya que tanto. Sí. Bueno, claro, eu tamén falo como Unidade de Igualdade da Universidade, é único eso, comentar como di Alma, que para mí que sí que é un logro a lei de solo si é sí, é dicir, é algo aparte que nace das manifestacións do 2018 a raíz da sentencia injusta da manada, e, por tanto, temos que considerar un logro, tamén porque supón eso, un novo paradigma en donde ubica o consentimento no centro, non? E eu penso que é moi necesario, así eu como socióloga, non, a mí parece que así a dimensión máis interesante é o que pode servir como loita un pouco da cultura, non, da cultura afectivo-sexual, de que non tens que loitar de algún xeito con esta cultura da violencia e da violación de algún, e tens que de algún xeito facer pedagogía para que no centro este o consentimento. O prazer sexual ten que ser mutuo, ten que ser das dúas persoas, e en ese sentido as penas ás veces funcionan como elemento pedagóxico por unha banda, pero tamén hai que acompañalo eso con todo o que estábamos falando antes da educación, de outro xeito de educación afectivo-sexual onde haxa un respeto, non, e se considere, bueno, como que si ela non o desea, como decíamos na miña época nova, non, si ela dice non, é violación, e punto, sabes? E iso ten que quedar moi claro, e iso como que se foi diluindo con todas estas outras mensaxes e tal, non? E é certo que a violencia sexual está incrementándose, o que se chama as violacións en cita tamén, e aí hai problemas, non? Porque eso, ao mellor o home non o percibe como que está violando, cando sí está violando, non? Porque dice, reproduzo o que vin e o que me acostumbrei, o que me erotiza, que me ensinou o porno, non? De algún xeito. E ela di, ostras, eu teño que estar aquí caladiña, que pase, como un pouco aparecía no programa este de Salvados que fixera de a mala educación Jordi Évole, que foi moi significativo, porque aparecían adolescentes dicindo que ás veces elas pasan medo con rollos, con relacións sexuais que teñen con rollos que salen de noite, etc., porque parte das prácticas deles é afogalas ou cosas así, e o normalizan, e que ela non sinta placer, se normaliza, e iso non pode ser, non é o centro o placer del. E entón aí hai violacións que ás veces ni siquiera as vítimas son capaces de identificarlos como tal, porque se normaliza ese tipo de vínculo, e iso, eu creo que está... Ni o agresor. Bueno, e o agresor tamén, iso pasa habitualmente, non, que digan, pero que pasa, pero se eu fixen, eso, o que me está normalizando as pelis, ou non sei, e para min que esta lei sí que axuda a loitar contra esa cultura, non, ese modelo hexemónico afectivo-sexual, non sei. Sí que podo decir, porque o berrábamos cando para aumentar o teu argumentario do cambio de lei, e o berrábamos cando o caso da manada,
non é abuso, é violación. Era o que pedíamos, que agora a violación, a agresión ou abuso, para que sepas que entendimos o que explicache, que non pero así que berrábamos, non é abuso, é violación. Agora, pois diríamos... Sobre todo é difícil explicar a parte das penas mínimas, que se entenda ben, pero eso é o que quería explicar de por que está pasando esta petición. Eu creo que o tema dos abusos sexuais a mulleres, tamén eu penso que a xudicatura está, podo decir, en pañales, non sei. Pero cando unha muller, por exemplo, vítima de violencia, case sempre é abusada sexualmente. Ten esa... Pero eu creo que por nós, que le han pasado moitos milleiros, encontramos poucas que non sexan violadas continuamente polos seus maridos, compañeiros, o que sexa, polo maltratador, non? Entonces, cando chegas aos xulgados, nós en cantidad de veces, lle temos que dicir, vamos por partes. Denunciar a agresión como vítima de violencia, porque se denuncia os dous casos, isto xa está aí como para que isto é para que haxa máis condena para él, para que todo isto e tal. E estamos vendo que por aí se avanza moi pouco nos xulgados. E tamén eu traio como un mandato como representante da rede, non? Que, por favor, cando chegue unha muller ao xulgado, poñen a denuncia, que hai policías, estuve onte co comisario falando destes temas, que hai policías que dicen, pero se esta muller chegou á comisaría con hematomas, chegou con parte médico, chegou con todo isto, vai ao xulgado, eles tamén acompañan, como a nós, moitas veces, e din, e non hai unha orde de afastamento para esta muller. Pois o último que nos pasou é que non hai unha orden de afastamento porque ela chegou, tardou unha semana en poñer a denuncia, pero chegou cos hematomas, cos pernas pouco menos que rotas, con todo isto, por favor, que haga unha orden de afastamento provisional para ver como non pode haber peligro dunha muller se os están matando todos os días. Cando unha muller chega pois malferida, agredida dunha maneira brutal, e non hai unha orden de afastamento para esa muller. Polo menos, se logo pasa a instrucción a donde sexa, pois polo menos un tempo que a muller, porque ademais hai que ter en conta que unha orden de afastamento a unha muller, digamos, a empodera de cara a seguir co proceso. E se non se va para casa e dice, mira, hai mulleres que están vivindo co maltratador porque non hai unha orden de afastamento. Os imaginades alguén que vai a poñer unha denuncia e ten que volver á casa co que lle estaba todos os días agredindo? Pois eso está pasando, E aí falla moito, eu non sei quen falla aí, pero bueno, eu diríxome ao xulgado de violencia, que en principio non ten por que ter un abogado ou un abogado que sean unhas lumbreras, porque hai nos moi boas e moi boas, hai nos que non son tan, non defenden tanto, porque a ideoloxía aí tamén marca, Sí, claro. Marca moito. E entonces, pero que sea o propio xulgado que diga, esta muller non pode quedar así, porque logo nos atopamos con un asesinato e non pasou nada. O que pasou foi que a muller foi asesinada. E así é, que as cifras son terribles, decir, os feminicidios, o 85% foron denunciados, e non valeu para nada. Se hubo mulleres que denunciaron 30 veces en unha destas últimas. E non tuvo protección ninguna. E a protección policial é moi importante porque tamén lle dá esa seguridade á muller. Outro día me dicía unha, bueno, non me deron a orden de afastamento, que é terriblísimo, que pensei que me desmayaba no propio, cando me deron a sentencia. Pero a policía patrulla por diante da miña casa, ainda que non teña orden de afastamento, era algo que falaba onte co comisario tamén, cos policías, a policía, pois está, o Corpo Nacional de Policía, pois está facendo esa labor que, se non hai orden de afastamento, é que nen lle corresponde. Creo que agora un dos puntos da lei, a parte dos polémicos, é que se han aprobado un reforzo nesas medidas de cautelares cando unha víctima denuncia, e tamén han creado unha especie de chamados centros de crisis 24 horas
de 7 días a semana como para atender a víctima durante todo o proceso. Ainda non están crearon, me parece que en Asturias e en Madrid, pero ainda non está pero sí creo que está previsto. Claro, sí, pero está previsto nesa lei. Pode ser unha axuda, claro que sí. É que o que nos damos conta é da falta de medidas que hai, porque están escritas, moitas medidas están escritas, pero despois, eu pola rede coñezo, cando dos xuzgados, non sei como quedaría o de Vigo, pero en moitos xuzgados que non había nin protección para denunciar, para a denunciante, nin había... Contaba nun curso que fixen con vos que nos pueblos que te leva o taxista, pero o taxista é o primo do violador. Entón, a inseguridade que esa Total, sí. é que, claro, cando unha muller chega se encontra en esta situación, o que precisa é protección, o que precisa é empatía, o que precisa é encontrarse en todas as partes, porque é a súa verdad, e a súa verdad ten que ser defendida por alguén, non? Por iso eu admiro moito o traballo que fan estas mulleres. No rural ainda sigue, ainda que agora hai uns movimentos feministas tamén no rural, en Galicia, bueno, no resto de España tamén xa había moitos anos, porque eu estuve traballando fora, e había xa uns movimentos de mulleres no rural que estaban traballando, e agora eu creo que en Galicia tamén hai un movimento feminista do rural, pero iso é dificilísimo, porque se conocen todos, na taberna. Pero bueno, muller, que vas a facer? Pero como vas a denunciar a este home? Se é un encantador, se é un amigo, se tal... Lle vas a estropear a vida, pobre. Lle vas a arruinar a vida, lle vas a arruinar a vida. O problema é que eu penso que... como dis ti, hai moitas cousas escritas, é dicir, a lei ampara a muller a día de hoxe, porque hai moitas medidas. Que pasa? Que a lei non é ABC, é interpretable por un suiz ou suiza, que ese suiz ou suiza pode ter unha educación basada no machismo, pode ter unha educación basada nesos pilares que vemos arrastrando dende hai moitísimos anos, non? Entón, penso que tamén ten que pasar un tempo, iso dando por feito que os xóvenes de hoy en día, que os mozos de hoy en día van a cambiar as cousas, dando por feito iso que tampouco sei, pero ese é o tema, non? Que claro, que hai tanto suíces como abogados, como letrados da Administración de Justicia de todo tipo de ideoloxía, e eles son os que teñen que aplicar as regras do xogo según a súa interpretación, non? E outro problema fundamental nos casos de violencia de xénero é que, a non ser que haxa un parte de lesións ou alguna prueba evidente ou algún testigo, normalmente a proba principal é a declaración da víctima, non? E a declaración da víctima pode ser interpretada como carente de credibilidade, como subjetiva, como algo que se fai para vengarse do marido nun divorcio ou para conseguir a custodia dos nenos. Entón, ese é o problema, non? Non que non haxa recursos, porque a lei está ben, e a lei ampara a muller, e máis agora con esta nova lei, non? Que ven a reforzar o que xa tiñamos, sino a mala utilización da lei polos operadores jurídicos e incluso tamén polas persoas, porque tamén se utiliza mal, iso tamén hai que dicilo, evidentemente son as menos, pero tamén se utiliza mal tanto por homes como por mulleres esa lei, e iso tamén é un problema, non? Porque moitos compañeros, eu nunca o faría, pero moitos abogados recomendan a muller nun divorcio que poña unha denuncia nese sentido porque vai a axudar a conseguir o que quere. Eso pasa. E igual de... Bueno, pero pasa moi pouco. Pasa pouco, pero pasa. Eu creo que eso non lle tes que dar protagonismo. Eu prefiero nin siquiera mencionalo. Porque o outro día estaba escoitando a unha persona que se dicía feminista, non sei que, dicía, e hai denuncias falsas, claro que sí, e as hai non sei que. Remitámonos aos datos que dá o Ministerio. Sabe que pasa? Que 0,8% ou como 1%. 0,1% de condenas por denuncia falsa, pero porque moitas veces non se inicia despois o procedimento por eso. Pero eu quería... Eu só falo da miña experiencia, eu vexo que pasa. Evidentemente son os menos, pero vexo que pasa, eso tamén hai que... O que quero pôr de manifiesto é que a lei ampara, pero que se utilice ben. Porque unha muller que fai iso perxudica ao resto das mulleres. Mira, nós, por exemplo, cando unha muller chega á rede, levamos 25 anos, os facemos o ano que ven,
Nós, cando unha muller chega á rede, se nós non comprobamos con esa muller traballando con ela que é vítima de violencia, non apoiamos nunca, jamás. Es dicir, e nós non podemos ser unha excepción. Quero decir que tamén hai outras persoas. E tamén me quero falar do que decía Puri. Mira, a rede traballou hasta a saciedade, chegamos a suspender xuicios hai anos en Vigo, dicir a muller, pois ti non entras a este xuicio porque nós non te deixamos entrar, porque non lle querían poñer o biombo. Así, que si pesaba mucho, que si estaba en outro juzgado porque non había uno, que si non sei que, pero seguimos tendo en este momento que pedir, e vou decir incluído Pontevedra, porque eu, non teño información de que eso deixara de ocurrir, porque ainda agora temos en Ourense, pero alá xa rayando con alá no cabo de todo, non vou a decir o nome porque non podo decir, pero temos un xuízo a semana que ven, o sea, imos a moitos sitios, non? Entonces, que pasa? Que por exemplo, para solicitar un biombo, e isto pasaba en Pontevedra hasta ahora hai pouco, eso non lle preguntei ás traballadoras se estaba pasando ainda, que hai que solicitar o biombo e había que facelo por internet. Chegaban as mulleres á rede e dicían, pero se eu non teño ordenador, eu non teño medios para poder solicitar eso, que non fai a rede no nome da muller solicitando un biombo para tal día un juicio. Pero vamos a ver, como pode ser que ti metas nun xuicio o delincuente coa vítima? Del segundo, que tengo que rematar. Mira, o síndrome de alienación parental justamente se estaba utilizando de forma abusiva e un invento que non é nada psicolóxico nin científico e estaba utilizándose para beneficiar os homes. Es decir, aquí estamos con unha sociedade patriarcal que se beneficia os privilexios dos homes, entón as denuncias falsas son minoritarias e a mí dame moita rabia que teña que poñerse isto cando teríamos que poñer no centro, por exemplo, o síndrome de alienación parental, que aínda que agora xa non se recomenda e que Nacións Unidas estáse aplicando. Aí é o problema. Os letrados que recomendan eso, non as mulleres, os letrados que recomendan eso como estrategia, que pasa é moi triste. Estáse aplicando a alienación parental. Para rematar, Puri, a manifestación que querías decir para a organización, xa rematamos con iso. En 30 segundos. A manifestación é o día 25 ás 8 da tarde, sae do cruce de Vía Norte con Urzais e remata no cruce dos 4 bancos. Desde Feminismo Unitario sí que agradecemos que se lle dé protagonismo, que nos den protagonismo as mulleres neste día, porque somos as que representamos as nosas compañeiras que están sendo damnificadas e na cabeceira vai a ir a pancarta de Feminismo Unitario e despois irán as pancartas das organizacións feministas. A continuación van as secretarías das mulleres e despois os grupos mixtos. Entón, para que todo discurra con tranquilidade e con afabilidade, que xa bastante peso levamos en riba por ter que estar denunciando todavía esta situación, pois nada, convidamos a toda a ciudadanía para que nos acompañe e que sea un éxito de participación. Ese es un segundo. Pero 10 segundos, se van tirar das orellas. No, un segundo solo, é que mañán a rede imos a facer unha campaña nos mercados. Vamos a dar información dos servicios todos que hai en Vigo, do que se está facendo, e temos no mercado de Teis, no do Calvario e no das Travesas. Vamos a estar aí pola mañán, falando coa xente e informándolle de todo o que queiran saber. Moi ben, pois Rosa. Eu só vou dicir unha cousa, que quede claro que os avances feministas son avances civilizatorios, e que, vamos, cando salamos o venres, que se verá a forza da transformación cultural inevitable e social que o feminismo está impulsando na nosa sociedade. Pois nada, a queda Rosa, Alma e Puri, grazas ás 4 por estar hoxe con nos aquí en Televigo. E ata aquí este Vigo Debate, a semana que ven máis, adeus.